Ola, son Irene e vou falar das noticias falsas. O longo do confinamento, xa sexa polo aburrimento e o non ter que facer, ou por querer aproveitarse da sensibilidade das persoas nesta situación para facerlles creer cousas que non son certas, foron aumentando máis e máis a publicación das noticias falsas. Ademais, difúndense moi rapidamente grazas ás redes sociais. A maioría destas noticias falsas están relacionadas coa orixe do coronavirus. As máis difundidas foron as que dicían que esta enfermidade fora creada en laboratorios en China, ou as que vinculaban a orixe do COVID-19 coa nova tecnoloxía 5G, como o vídeo do suposto doctor Thomas Cowan. Vídeo que seguramente todos coñecedes debido ao viralizado que está. Nel expoñía que o COVID era unha reacción das células ante a radiación producida por esta tecnoloxía. Pero aquí falla algo, non? A definición de virus que nos coñecemos non se corresponde co que el explica. Dito de forma simple, un virus é un microorganismo que infecta as células e que pode producir enfermidades. E non unha reacción destas células a algo danino, non? Thomas Cowan explicaba a súa teoría de forma moi crible e con numerosos argumentos. Expoñía que as anteriores pandemias dos últimos 150 anos ocorreran antes de algunha revolución tecnolóxica. Un exemplo que pon é a coñecida como gripe española, de 1918, que apareceu meses despois da implantación das ondas de radio en outono de 1917. Ademais, asegura que a implantación das redes 5G en todo o mundo está relacionada co coronavirus, e que Wuhan, o primeiro lugar do mundo en padecer o COVID, foi tamén o primeiro sitio onde se implantou o 5G. Pero isto é falso, pois o 5G non está en todo o mundo, e implantouse antes que en Wuhan noutras cidades como Pequín e Xangai. Todo o que di esta persoa non ten ningunha evidencia científica e foi refutado por numerosos organismos, como a Organización Mundial da Saúde. A tecnoloxía 5G, dende os seus inicios, levou consigo unha grande polémica, como ao resto de xeracións. Por esta razón, deberíamos coñecer ben os seus principios para saber o que estamos tratando. Como ao resto de xeracións, a 5G depende de sinais que envía as ondas de radio entre unha antena ou torre de comunicacións e o teléfono móvil. Pero, a diferenza das anteriores xeracións, a 5G ten ondas de maior frecuencia, que viaxan distancias máis curtas, polo que son precisas máis torres de transmisión e deben estar máis preto da superficie terrestre. Todo o tempo estamos rodeados de radiación electromagnética, dende aparellos tecnolóxicos ata a luz solar. E un dos temores da poboación é poder desenvolver algún tipo de cancro debido a esta radiación. Non obstante, en 2014, a Organización Mundial da Saúde indicou que non se estableceran efectos adversos na saúde causados polo uso dos móviles. Pero, noutra ocasión, esta organización, xunto con outras, nunha investigación do cancro, clasificou a radiación producida polos móviles como posible canceríxeno. Por todo isto, vese que non se chega a unha conclusión clara neste tema. Ca información actual da OMS, en referencia a campos electromagnéticos de frecuencias de entre 30 kHz e 300 GHz, entre as que estarían as da 5G, segue deixando aberta a maior posibilidade de que sexan canceríxenos. Pero non queda plenamente demostrado. Con isto, non podemos dicir se o 5G é danino ou non. Soamente podemos creer e posicionarnos dunha banda ou doutra, ou de ninguna. Toda esta falta de concreción facilitou a aparición de bulos relacionados con este tema. Estas fake news moitas veces son moi cribles e fannos pensar cousas que non son certas, o que pode levar a graves consecuencias, como no caso de Reino Unido, onde se chegaron a queimar arredor de 20 antenas 5G,
por atribuirlle a responsabilidade do COVID-19 a esta nova tecnoloxía. Pero, que pretenden facer estas noticias? Queren desinformar a poboación? Enganarnos e manipular as nosas decisións aproveitando situacións críticas? Intentan cambiar a nosa ideoloxía? Pretenden prexudicar algunha entidade? Ou queren gañar cartos ou prestixios? Moitas veces, vese clara a intención do bulo, pero outras, é moi difícil averiguar que é o que persigue. Pero, para evitar que isto pase, debemos ter sempre un pensamento crítico, que nos servirá para ser un pouco máis obxectivos e xustos nas nosas decisións, e tamén como ferramenta contra os bulos, para non creer todo o que lemos, e non difundir datos falsos, contribuindo a esta desinformación da poboación. Como hoxe en día o control de toda a información que circula por internet é prácticamente imposible, e ademais podería poñer límites á liberdade de expresión, debemos loitar contra esta desinformación investigando moito e empregando moito o pensamento crítico.